Joana. Este primeiro nove é devido a que aquí había, como explicou Pepe, un área real aí hasta os anos 1950 e chamábanse Joana. A última área real como no Monte do Pindo. E os pastores subiron aí arriba e mataron a águia, porque a águia atacaba allí as crías das cabras. Este monte estaba pastoreado por cabras. Hai outro nome que é máis antigo, son un nome relativamente moderno. O máis antigo desta cova é Reverte Demos. Reverte Demos fai mención a que aquí, no solsticio de verán, facíanse aqueárbores. As lendas que hai polo contorno falan de que o demo, que se chamaba Miguel, viña aquí, no solsticio de verán, e reuníase con todas as meigas na bisbarra. Entonces, reuníase con elas, e as meigas contabanlle todos os maleficios que fixeran durante o ano. E despois salían nas súas vasoiras de aquí, na casa de Xoana, e iban ao chan das lamas. O chan das lamas, que é unha meseta que hai 105 metros de altura por riba de Caldebar, que se quilva. E dai, pues, cada unha iba para o seu territorio, no? Esta é a historia da cova Reverte Demos ou casa da Xoana. Aquí a xente tamén contan que viñan a facer esconxuros e sanacións. A xente do Pindo, das aldeas do contorno, viñan aquí para sanar problemas de piel, para sacar o aire, viñan a esta cova tamén. O sea, que esta é unha cova, pois, esotérica, exactamente. Se vos pisades, esta cova, que vos parece a cova? Parece vos unha vacina, non? Esa pista non vale, así calquera. O tiñan que adivinar. Que maneira de dar... Isto non é unha pista. Claro. Vou ter unha explicación. Aquí, nesta base que hai aquí, hai un petroglifo. Hai dos petroglifos. Donde está sentada esa muller que ten a mochila, hai un petroglifo. Aquí. Aí, hai unha flecha. Onde se significa a dirección exacta, norte, leste, oeste. Leste, oeste. Saca a mochila da pedra. José Manuel, saca a mochila da pedra. Thank you.
via Costantinopla, o via Maria.